Unha tentativa de homicidio en Boiro sáldase con 3 persoas detidas e coa vítima ferida de gravidade. Os feitos ocorreron na madrugada do pasado 6 de marzo. A Garda Civil, a través do equipo territorial de Policía Xudicial de Noia, detivo a 3 persoas en Boiro como presuntas autoras dun delito de homicidio en grao de tentativa. Os detidos procedentes das Illas Canarias atacarían un veciño da localidade, propietario dunha empresa de apartamentos no devandito arquipélago. Os feitos ocorreron durante a madrugada do pasado 6 de marzo nunha granxa próxima ao domicilio da vítima. Segundo a investigación, os 3 implicados, unha muller de 30 anos, o seu fillo menor de idade e unha amiga de 28, dirixíronse ao lugar portando coitelos e amenazaron á vítima exixíndolle diñeiro. No altercado, o home foi apuñalado no abdome, sufrindo lesións graves que requiriron unha intervención cirúrxica de urxencia no Hospital do Barbanza. Tras a agresión, os presuntos autores tentaron fuxir nun vehículo de alugueiro, pero foron localizados polos axentes nas inmediacións, cando pretendían acceder a un domicilio. Ao longo da operación, os investigadores lograron incautar os 3 coitelos utilizados no ataque e outros obxetos que evidencian a posible premeditación do delito, como bridas, luvas de látex e cinta de carroceiro. Ademais, unha das detidas portaba ocultos 7.000 euros en efectivo. Os detidos foron dispostos a disposición xudicial no xulgado de instrucción número 3 de Ribeira e a Fiscalía de Menores da Coruña. Decretouse o ingreso en prisión das 2 mulleres implicadas e o internamento nun centro de menores para o adolescente.